Bueno, non sei se vou poder falar. Moitos dos que estades aquí me coñecedes por ser e dirigirme a vos casi todos os días desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe non estou ali. Hoxe estou máis que nunca en Galiza. Estou ainda encima, estou rodeado por Rosalía e por don Ramón Otero Pedrado. Para min Galicia foi vital desde a miña adolescencia, que foi cando cheguei aquí. Aquí atopei a miña carne, formamos unha familia, pasamos de ser 2 a ser nestes momentos 15. E por eso digo que para min Galicia é vital, porque decidín ser galego, non? Normalmente son galegos os que nacen aquí, pero eu decidín serlo aínda que non nacín aquí. E agora vou digamos, a facer unha pequena descripción do que eu pretendo ca miña obra para a portada do número 21. Titúlase Ela xorde do branco lenzo. As 4 estacións de Vivaldi acompáñanme. Primavera, mentras imprimo o lenzo do meu cabalete. De novo, ese tecido virxe en branco bañase. A miña roxa empapada docilmente sométese. Mentres o xeso endurece, soa xa o verán. Enchendo a miña paleta coa cromática elexida. Eses brancos titanio encherán de luz o plano, mentres os primarios serán mesturados a medida. Todo está xa en proceso, pero agarda. Falta algo. Está o creador, está a base, están as cores, están as espátulas, os pincéis. Que fallou? O ambiente é agradable, e a música,
e as flores. Vivaldi comeza xa o outono e ela que non chega. O creador queda en branco, mirando o lenzo, esa musa, esa inspiración. ¡Bravísimo! Bueno, meus queridiños, pois aquí estiven un tempo convosco celebrando ese cumpleanos e festexando a portada número 21 dedicada a Carmen. Así que volvemos ao alén.